Que simpático. Froita. A froita é moi xa, amigos, hai moita mazá. De calquera maneira, que boa que está. Entumes, ensaladas, mermeladas e tartas, que boa que está. Castaños, noces a velar, nese tempo está. No outono, a maior parte das árbores parecen estar desnudas, pois caen todas as follas. A estas árbores chamámosles de folla caduca e as outras chamámosle de folla perenne. No outono, miña nai, sempre imos en busca de castiñeiros. Despois, na casa, comemos asadas ou cocidas. Unidade 1. Que fan moitos anos se comín castañas. Eu chamome Fran e coa miña familia recollemos os froitos que temos na casa. Nestas datas de outono, as froitas de tempada crecen. Na miña casa temos uvas, figos que saben moi ben. Temos máis árbores na casa. Unha nogueira, vaciñeira, castaños e un carballo que castañas están tan ricas que non podemos parar de comelas. E aquí preséntase o castiñeiro máis grande, que ten relación cunha dama, a señorita Castaño. Nun fermoso souto vivía un grupo de castiñeiros. Todos estaban cargados de castaño, porque tiñan unha terra moi diciña, que non podía vento tiralo. E dicían que vento, para de soplar. Vaise enfuruñada. A laranxa colorada encontrase coa mazá enfuruñada. Amiguiña, que a laranxa cabreada, dalle a mazá unha patada. A mazá choriqueando, vaise pra casa coxeando. A mazá arrepentida vai pedir desculpas a súa amiga. A laranxa sorprendida acepta as desculpas de seguida. Vamos camiñando. Polo souto cogomelos imos atopando. As mazás caídas, os ourizos no chan. No bosque atopamos flores de azafrán.